Somos Río e Saja. Acabamos de sacar o noso disco Xardín das Fadas e vémonos o 19 de xullo no Ultría Xosei en Sar. Estou pintando neutro cunha paz que non había. Disto non había, disto non había. Estou pintando en neutro cunha paz. O noso estilo musical é, sendo reducionistas, é o rap, pero o noso disco connota tamén moitas influencias, a electrónica, o fan brasileiro, o drumless, a música negra. Non o sol desvento norte, plug na rúa, non no grove, push, push. Por 40 un boa madeira, cush, cush. O proceso creativo do disco, eu creo que a palabra que o define é orgánico, porque deuse todo dun xeito moi natural, foi todo xurdindo e creándose a si mesmo en base ao que íbamos vivindo e en base á nosa etapa vital, eu creo. E, pois, ao final, está todo producido por nós, as letras, por suposto, os beats que os fai Luís, todo o apartado visual que tamén se encarga el. Simplemente, un día Luís apareceume con os cantos beats, con os cachos eu rapeados, eu vinme estimulado por iso e escribín os meus cachos, e ao final creamos aí esa sinerxia que eu creo que é o que nos uniu e nos acompañou neste tempo. Todo xurde tamén de un día que fomos a ver unha película a Unión, Os Verdes Anos. Mas depressa, sem demora. Un drama portugués de Paulo Rocha sobre o amor, nunha época un pouco rara tamén persoal sobre o amor, e foi un pouco a gasolina que nos levou a darlle forma ao disco e a dicir, veña, vamos facelo. A parte do drama amoroso tamén trata pois o feito de irse a vivir a unha cidade sendo do rural. Eu creo que eso tamén nos fixo identificarnos e ao final Os Verdes Anos é a introdución do disco, é onde xurdiu todo. Empregamos sons da película, a propia banda sonora, escoitase un discurso tamén da película, hai moitos sons por aí polo medio que foi metendo Luís. Todas as margaridas teñen pétalos pares, e dis antes dun pero, non cho creo. Pido cosas ao ceo, sendo ateo. Fixémolo tamén sen medios, prácticamente todo o disco gravámoslo no meu armario. Sí. E eu creo que tamén é bonito, pois non depender de ninguén, que todo xurda das nosas cabezas e que todo sexa de Luís e Óscar. Crear é casi unha necesidade, eu tómome escribir pois como un desafogo, como un lugar no que contar, no que explicar as miñas vivencias ou no que sacar de dentro o que me corroe. Pensouse que eu fago todo mal, ou este puto mundo de merda que ten que cambiar. Sí, é como, non lle poño nome, pero é unha sensación de facer un tema ou facer algo novo, esa sensación que che dá escoitalo ou facelo ou simplemente velo, é como quero perseguir esa sensación. Leme a cartilla e engade cobarde, quero probarme, quero contarche todo o meu día. As cousas que máis me inspiran son os cores, as amizades, os estímulos cotiáns, a xeografía, o ceo. Eu sempre produzo como por paleta de colores, como que cada son ten un cor. Eu inspírome pois sobre todo polas miñas vivencias, creo que é a base de todo o que escribo e pois tamén das lecturas que este lendo nese momento, creo que tamén me influen o meu estado de ánimo, entón pois tamén é a miña inspiración. Con este disco creo que intentamos pois transmitir as vivencias de dous rapaces do interior de Lugo, que é unha zona moitas veces olvidada e creo que é necesario poñela en valor e ver que ten beleza e que ten moito que aportar a todo. Sí, ensinar que rapear en galego mola, que se poden facer cousas chulísimas, sen ninguna expectativa a hora de intentar provocar algo na xente, sino disfrutalo nós para poder logo transmitilo aos demais. Podemos a nosa música en galego porque mola, porque nos representa, porque tamén queremos reforzar a nosa identidade. Sí, o galego fonéticamente é moi chulo e ademais escoitasnos a nós co noso acento de aquí, pero a mellor te vas a Rías Baixas e escoitas un acento totalmente diferente e pois eu creo que tamén é bonita esa diversidade que hai xa na propia lingua. Da música galega, en xeral, o que destaco e o que máis me mola é pois iso, é un panorama super diverso que non para de medrar, que cada día aparecen grupos novos e que incluso se pon en valor a tradición, dende pois reinventala, están xurdindo un montón de grupos e demais. É moi chulo ver que non só se fan cousas novas, sino que se pon en valor o anterior e creo que é importante. A música urbana creo que está collendo un sitio bastante importante no panorama galego. Creo que hai talentazos xa non só de artistas, de fotógrafos, beatmakers, productores, cantareiras, mil espazos que ten disponible a xente para facer o que lle mola. E creo que facer comunidade é super importante nese sentido. Creo que Galicia está collendo forma.
Só de sol a sol, como sempre busco. A mí gustaríame que a xente que nos escoite non se vaya indiferente, que participe pa ben ou pa mal na movida, que nos critique ou que fale de nós pa ben ou pa mal. Así que cada persoa lle vexa e lle dé o seu matiz ao disco, a nosa música e incluso aos directos e que, pois eso, guste máis ou guste menos, que cada un vexa un punto diferente no que identificar. Reflexo perdendo vida, xa non me dá luz nin o flexo, nin sinto o frío da ferida, que mala pasada no xogo. Actuar en festivais así, pois, un poquinho máis pequeniños, por decirlo así, entre comillas, festivais de vilas que non sexan tan masificados, eu creo que é algo super chulo, algo que fai que as vilas medren e que pois atraer a xente e que pois darlle pois esa vitalidade ás vilas, que eu creo que é moi importante e que realmente a teñen. Eu creo que tamén é importante, pois xusto neste momento de polémicas no que grupos que favorecen ao Estado de Israel están mercando macrofestivais, pois tamén é un pouco unha maneira de rebelión contra todo iso e que nós non nos identificamos para nada. Sí, hai que potenciar a localidade, o regionalismo e ao final potenciar o que somos. Localismo ou barbarie, é o que podo dicir. Que imos facer no Ultreia? Pois, dende logo que vamos ir acompañados e o que imos facer eu creo que é mellor que o explique o DJ, que é aquí o que ten o don de palabra. Por favor, Chechu. Nada, pois no Ultreia vámoslo pasar moi ben, vamos facer bailar a xente que disfrute ca música todo posible. Estrenarán cousas novas, porque estes chavales non paran de facer cousas, entón tedes que vir a ver as novedades e disfrutar todo o Ultreia, non só con nós. Entón, aí estaremos toda a semana por aí. Vémonos o 19 e o 20 de xullo. No, porque aquí hai sitio, pero Chao, chao. non hai ningún sitio como este. A xente quere este sitio. Facendo historia.